Moitas grazas. Bo día a todos e a todas. Gustaríame comezar esta intervención evocando unha voz que resoa con especial forza nesta casa, a de Antón Fraguas. No seu discurso de ingreso na Real Academia, lido o 8 de maio do 56, Fraguas decidiu falar das coplas que se cantaban nas ruadas de Loureiro de Cotobade. Unha temática coa que reflexionaba sobre o canto popular galego a través do caso particular da súa propia aldea. Na súa dobre condición de rapaz curioso e de etnógrafo sensible aos feitos culturais que o rodeaban, Fraguas non só recolleu un importante cancioneiro popular, senón que foi quen de entender a ruada como espazo privilexiado de sociabilidade e transmisión de memoria colectiva. No seu relato etnográfico atopou nas coplas a expresión da forma de vida do noso pobo, poñendo de relevo que o canto, no contexto do baile comunal, funciona como un auténtico relato colectivo. Así pois, o seu texto non fala tanto da copla como forma literaria, senón da copla como práctica social e, como tal, constitutiva da propia comunidade. No remate do seu discurso, Fraguas déixanos unha pasaxe tinguida de saudade, onde a descrición etnográfica da ruada transita cara a unha reflexión sobre o paso do tempo e a permanencia da memoria. Di Fraguas: rematou o serán, colgaron as pandeiretas na viga e descolgaron a luz de carburo que con lixeiras apagadelas alumeou a festa. Agora a viga caeu co tempo, o farol escorrentouno a luz da electricidade e as cantigas viven no aroma das roseiras que florecen na nosa terra. Eu pregúntome que queda hoxe dese serán que Fraguas describiu, agora que xa non hai vigas, senón pladur, nin carburo, senón lámparas LED. Que permanece daquel mundo de voces compartidas e que podemos aprender aínda desas formas de habitar o territorio a través do canto colectivo? Detrás desa pregunta nace tamén o título da miña intervención, o ronsel do Cantigueiro, perspectivas etnomusicolóxicas sobre as ensinanzas das cantareiras galegas. Nesta conferencia quero recuperar ese fío tirado por Fraguas para pensar o coñecemento legado polas nosas cantareiras. Un coñecemento que, a diferenza do transmitido polos cancioneiros, emerxe das prácticas da escoita e fica inscrito na voz e no corpo colectivos. Trátase dun saber que excede a análise musical, tal e como é entendida na praxe académica occidental, e que se manifesta no propio acto de cantar e bailar xuntas. Interésame así explorar as ontoloxías do son e do movemento, modos de existencia de coñecemento que desbordan a linguaxe escrita. Mais tamén quero pensar o que implica escoitar eses corpos e esas voces hoxe. Porque, como demostra a tradición das nosas cantareiras, a voz colectiva foi tamén un modo de facer comunidade, de crear vínculo e de habitar o territorio. Desde aquí propoño ler a idea de comunidade non como algo que ven dado, senón como algo que se construe e se actualiza a través de rituais compartidos, entendidos como actos constitutivos e disidentes. Por iso, máis alá das lóxicas de patrimonialización e de nostalgia, as súas voces e os seus corpos poden axudarnos a pensar o presente. Nun tempo no que a modernidade tardía tende a uniformidade sonora e a estandarización das prácticas, o ronsel do Cantigueiro segue ofrecendo outra forma de coñecer e de estar no mundo. Unha que entende a nosa música e o noso baile como forzas vivas que continúan a trazar as coordenadas colectivas do noso territorio. Aínda que, como ben dixeron nesta presentación, o ano das letras galegas está dedicado ás 7 maravillosas cantareiras, Adolfina e Rosa Casás, Eva Castiñeira, Manuela Lema, Teresa García e Prudencia Asunción Garrido, nesta intervención non me centrarei nos seus percorridos individuais. Prefiro pensalas como parte dun tecido máis amplo, unha rede de saberes compartidos da que todas formamos parte, un micelio subterráneo que alimenta e sostén a nosa cultura. Este impulso lúcido e descentralizado, nacido dende abaixo, ensinounos a todas que é posible mover os marcos e superar algunhas rixideces coa que ás veces condicionamos os espazos académicos. O resultado foi unha celebración plural, situada e chea de vitalidade,
moi acorde co espírito das cantareiras que este ano homenaxeamos. Ben, gustaríame agora desprazar a mirada cara ao territorio, non como un fondo estático onde acontecen as prácticas culturais, senón como unha dimensión que tamén se construe e transforma a través delas. Para comprender o papel das cantareiras e do canto colectivo hoxe, compre examinar como experimentamos os lugares que habitamos e como esa experiencia se organiza social e culturalmente. Na invención do cotián, o pensador Michel de Certeau define o territorio como un punto de intersección sobre o mapa e os habitan e que o constitúen culturalmente. Entendido así, o territorio pode ser lido como un relato cartográfico no que entran en acción coordenadas espaciais e socioculturais. Esta maneira de concibir o territorio como unha experiencia vivida e narrada aparece con claridade nas coplas tradicionais. Non só mencionan lugares, senón que os enlazan con afectos, movementos e formas de estar no mundo. Viva Río así é Pontilla, Río de Val, o veriño da salo é a flor da mocedade. Mesa viva salo, verizo se pode ser, entre todos os lugares, as moriños sei de teres. Tenarian que xa non podo faltar, é a corpos de Melpica, a percepción do mar. Nestes versos, o territorio non aparece como un fondo neutro, senón como unha xeografía afectiva de lugares que se percorren cantando. Lugares cunha memoria colectiva asociada que se enlazan por medio de imaxes e movementos. O sociólogo inglés Anthony Giddens sinala que unha das consecuencias distintivas da modernidade é a separación fantasmagórica entre lugar e espazo. Un proceso polo cal o territorio pasa a organizarse a través de sistemas abstractos que permiten representar e controlar o mundo sen necesidade de habitalo. Así, no noso tempo estáse a producir o que el denomina unha desanclaxe, é dicir, unha transformación do espazo nunha categoría xeométrica, homoxénea e intercambiable, mentres o lugar perde espesor e densidade simbólica. Entre as innumerables formas nas que nos reubicamos no territorio, a música e o baile desempeñan un papel fundamental. De entre todos os eventos festivos que teñen lugar no país, centrareime hoxe no baile comunal, pois a foliada é quen de organizar recordos colectivos e presentar experiencias no espacio cunha intensidade, poder e simplicidade incomparables a calquera outra actividade social. Pero non só iso, senón que a música e o baile, dicindo con Martin Stokes, máis alá de proporcionar marcadores nun espacio social preestructurado, son o medio mediante o cal o espazo pode transformarse. Se o territorio se construe tamén a través das prácticas que o habitan, resulta evidente que unha das máis significativas hoxe en Galiza é a foliada. Nos últimos anos, a súa presenza multiplicouse por todo o territorio galegófono. En este 2025 chegaron a celebrarse máis de 150 ruadas organizadas polo noso activo tecido asociativo. Esta expansión non revela a súa vitalidade só, senón que tamén invita a preguntarse que se pon en xogo cando en cada vila, en cada parroquia, a xente se xunta para cantar e bailar. O que me interesa é comprender como neses encontros se xera un sentimento colectivo de pertenza ao territorio. Que é o que acontece cando un grupo de persoas comparte música e movemento nun espazo concreto? A diversidade destas polavilas é enorme, pois mudan as escalas, os contextos e as dinámicas coas que se activan as comunidades. Para ilustrar esta pluralidade e afondar nesta relación entre... Ben, para Adrián Méndez, un dos organizadores da Foliada Fonsagrada, os concertos non son nada. Os concertos é o que menos lle importa á xente. Eses mesmos concertos podes velos 1000 veces noutros lugares.
Ti vas alí a disfrutar dese rollo de estar ca xente e tocar con outras persoas. Chegamos a desenvolver toda esta programación en BCRA e seguiríamos tendo a programación do primeiro ano. O festival encheuse tanto polo romanticismo cara a Fonsagrada. Un sempre ten no imaginario a Marentes como gaiteiro, a Oliva como bailadora ou a Horacio como bailador. Toda violinista ten no imaginario a Florencio. E toda esa xente onde tocou? Na Fonsagrada. Se a Fonsagrada ofrece un exemplo de festival que desborda a súa propia estructura e converte toda a vila nun espazo de encontro, Toutón amósanos outro xeito de entender a relación entre música, comunidade e territorio, o dun lugar pioneiro, fundamental na recuperación dos seráns nos anos 90, grazas á vontade das súas pandeireteiras e das compiladoras que, dende entón, traballan por preservar e activar ese legado. Sergio Martínez, director artístico da agrupación O Fiadeiro, di: eu teño moitas recollidas de aquí de Toutón e utilízoas para montar bailes e músicas. No Fiadeiro temos moitísimo repertorio e en Cantigas o mesmo. Temos moitísima información de Toutón que empregamos, creo, en todos os grupos. Pola súa parte, Carlos Salgado, que é membro de Cantigas, di: a ver, é das típicas localizacións. É un sitio moi importante, dos que están no repertorio sí ou sí. Toutón é lugar de culto. Como apunta Paul Connerton, as experiencias vividas no presente dependen en gran medida do coñecemento do pasado, da mesma forma que as imaxes do pasado serven para lexitimar a orde social presente. A memoria social compartida non depende tanto da veracidade do recordo ou da proximidade temporal con respecto do presente, senón máis ben dunha comunidade de intereses e pensamentos. É dicir, somos quen de evocar certos pensamentos porque toda a colectividade é quen de evocalos a través de accións colectivas, como neste caso a música e o baile tradicionais. Toutón, a Fonsagrada e outros moitos lugares do país foron quen de situarse nesta cartografía emocional a través da acumulación da memoria social compartida, grazas a grabacións referenciais para o colectivo que se van diseminando polo territorio mediante publicacións en diferentes formatos. Pero, sobre todo, o arquivo foise cristalizando a través da súa aprendizaxe en asociacións e escolas de toda Galiza. Vemos así como no imaginario colectivo o arquivo de pezas musicais e coreolóxicas, así como as informantes que as transmiten, son fundamentais. Pero grazas aos seráns e foliadas, a comunidade pode ampliar e actualizar a súa experiencia, performando todos estes saberes na contorna xeográfica que lle son propios. Así, vemos que para a comunidade non só é importante coñecer o patrimonio inmaterial de Toutón ou a Fonsagrada, senón que é importante interpretalo en Toutón e na Fonsagrada. O que amosan, por tanto, Toutón, a Fonsagrada e tantos outros lugares da xeografía atrás é que a separación fantasmagórica entre lugar e espazo descrita por Giddens pode ser revertida. A modernidade tende a converter o territorio nunha abstracción, mais a música e o baile devólvenlle anclaxe, reinscribindo o corpo no lugar e activando memorias compartidas que restitúen a densidade simbólica dos espazos que habitamos.
Estes espazos non son significativos pola súa forma física, senón porque nel se acumula práctica, arquivo e experiencia social. Cada foliada e cada serán reactualizan esa memoria e transforman de novo o territorio nun escenario vivo de relación. Esa é unha das principais ensinanzas das nosas cantareiras, que a comunidade, a memoria e o territorio se construen cantando e bailando xuntas, facendo do lugar algo vivido e significativo malia as forzas da abstracción da modernidade. Ben, pensemos agora nas dinámicas particulares vencelladas coa improvisación que florecen durante o baile no contexto da foliada na Galiza. Estou certa de que todas e todos vos coñecedes o funcionamento do noso baile tradicional, mas gustaríame facer un repaso breve para situar o que vou comentar de seguido. Para iso recorrerei a un vídeo que ofrece unha boa síntese visual do que aquí nos interesa. Trátase dun fragmento do episodio adicado a Limiñoa, do programa Lalá, aquel magnífico espazo da televisión pública, dirixido por Senén Bernárdez e presentado pola Pilar García Rego, nun tempo no que os medios de comunicación do país si contribuían decisivamente a poñer en valor o noso patrimonio. Neste exemplo, poderedes ver como no noso baile, neste caso un maneo, se produce unha tensión constante entre o eu, o ti e o nós colectivo. Vou comentar por riba o funcionamento para que despois poidamos ler o que acontece no vídeo. O noso baile é un baile colectivo e improvisado que se baila en parellas. A súa estrutura organízase do seguinte xeito. Cando unha das pandeireteiras comeza unha copla, un dos bailadores ou bailadoras propón un punto, un conxunto de pasos configurados de forma improvisada, na que se empregan pequenas células de movemento necesariamente coñecidas por todas as persoas que participan no baile. Unha vez rematada a proposta de punto, tanto a súa parella como o resto de parellas que se atopan bailando teñen que intentar repetir os movementos do guía. Isto pode acontecer ou non. Veredes no vídeo que ás veces as persoas erran ou que non son quen de reproducir a proposta do guía. Todas bailan ou intentan bailar este punto ata que as pandeireteiras rematan a copla e indican a transición cara a figura do tablón, cuns petos e cambiando o xeito de tanxer a pandeireta, que pasa de ser tocado ao aire a ser tocada co puño. O tablón é unha estrutura coreolóxica na que os bailadores se desprazan mirándose de fronte, realizando un sentido antihorario en circunferencia, orbitando o seu centro común. Mentres, as pandeireteiras cantan a melodía da volta. Cando estas sacan unha nova copla, o ciclo volta a comezar. O meu amor non me fala, ni fala ni me pregunta. Fálame, meu amor, fala, que non lle tuve na culpa. Fálame, meu amor, fala, que non lle tuve na culpa. Toca miña pandeireta, que non hai que derrachar. Tene culpa que los cartos axudamos a ganar. Tene culpa que los cartos axudamos a ganar. Ben, vemos como no acto de propoñer e imitar un punto improvisado no momento existe unha negociación constante entre o eu que propón e o ti que decide aceptar ou non, como acabamos de ver, a proposta. Esta negociación resólvese no nós, no momento no que todas bailamos xuntas. Non se pode bailar soa.
Esta tensión reláxase no momento de sair o tablón, xerando unha dinámica de tensión e distensión constante que mantén vivo o baile ata o final. Deste xeito, no plano corporal prodúcese tamén unha tensión entre a expresión artística individual e os límites establecidos polo colectivo, na que os mecanismos de improvisación actúan como mediadores que flexibilizan esta relación necesariamente tensa. Os límites desta negociación entre o eu e o ti, entre o individual e o colectivo, entre desafío e solidaridade, sempre se ven condicionados pola sostenibilidade do sistema. E isto acontece, seguindo a Víctor Turner, porque música e baile crean un tempo liminal, un momento en e fora do tempo, dentro e fora da estructura social secular, que pon de manifesto a existencia dun vencello emocional compartido, xerando o que o antropólogo escocés denomina comunitas. A comunitas constitúese ali onde xorde o baile e a música, e esta é espontánea e sempre pertence ao agora. Estar en comunidade, por tanto, non é estar unha cara onde outro, senón estar cos outros integrantes dunha multitude de persoas que tocando, cantando e bailando xuntas construen a súa identidade colectiva. O que nos ensinan novamente as nosas maiores é que a comunidade non se pode afirmar por decreto, senón pola práctica. No acto de botar un punto, cada bailadora debe calibrar a súa proposta atendendo as persoas que o rodean. Non abonda mostrar habilidade, senón tamén empatía polo conxunto. Só así o baile se mantén vivo, garantindo a súa sostenibilidade. A negociación entre o eu e o ti, entre o impulso individual e o benestar colectivo, é o que fai posible o nós. Estas aprendizaxes son profundamente corporais, mas tamén profundamente políticas, pois lembran que ningunha comunidade se sostén sen ese equilibrio delicado entre liberdade individual e responsabilidade compartida. Nun tempo no que os discursos autoritarios e excluíntes gañan presenza no espazo público, o baile tradicional devolve unha evidencia decisiva. Non podemos bailar sós. O individualismo radical é unha falacia. A través da improvisación, o baile convértese así nunha pedagogía práctica do común, unha lección corporal que as cantareiras e bailadoras levan xeracións transmitindo. Falarei agora da comunidade espectral, unha dimensión esencial da nosa cosmovisión, onde a relación entre o mundo dos vivos e o dos mortos forma parte da experiencia ordinaria do tempo. Interésame pensar de que maneira as voces das nosas cantareiras, hoxe inscritas moitas delas no arquivo sonoro, nos permiten suspender, aínda que sexa por un intre, a temporalidade lineal da modernidade e acceder a outra configuración do tempo, unha na que o reencontro cos ancestros é posíbel a través da escoita. Solmira da Cesteira, nacida na aldea da Rúa, en Mondariz, en 1942, contounos: elevábamos moito traballo no noso serán, pero tiñamos unha alegría. Estábamos á espera de que fora noite para ir en o serán. Lavábamos a roupa que tiñamos ao lombo, que outra non había, para a noite levala limpa ao serán. E íbamos co ganado pro monte, e había pozas e duchábámonos. Lavamos a cabeza na poza. Non, limpos andábamos, pero fame tiñamos un montón, e descalzos tamén. Na sociedade tradicional, o serán era o punto de encontro de mozos e mozas, solteiros e casados, mozos e vellos. As netas bailaban mentres as aboas cantaban. Durante o serán, música e baile propiciaban un tempo sen tempo, un eterno presente exaltado ao son das pandeiretas. Os seráns comezaban despois da noite de defuntos, no mes das ánimas, e polo regular sucedíanse ata martes de Entroido. Na nosa cosmovisión, durante este período de invernía, a serpe, animal intermediario entre este mundo e o outro, permanecía soterrada e por iso os habitantes do máis alá podían vir para reunirse con nós. Contounos Dorinda: íbamos comezar o serán a colá arriba que lle chamábamos o coto. Naquel alto a colá ali onde un camiño, nunha encrucillada que había lá arriba. E entonces empezábamos a cantar. Eu empezaba a cantar de home e despois as outras de muller. Ali cantábamos así arrimado o muro da Concha para que ouviran as mozas e os mozos e dicían: imos o serán que xa están a cantar para el.
Castelao e Fraguas, nas encrucilladas sempre hai un cruceiro ou un peto de ánimas. Estes forman parte fundamental da nosa paisaxe, porque os cruces de camiños son o centro da aldea Mundo, o punto de encontro de todos os camiños e de todos os viaxeiros que o transitan. A encrucillada é o lugar de encontro dos habitantes do Aquén e do Alén. Que começo por começar. Agora vos. O que primeiro começa primeiro acaba. Ai la la la. Axúdame, compañeira, compañeiriña leale. Axúdame, compañeira, non me deixes quedar mal. Ai la la la. Este cantar do comezo do serán que acabamos de escoitar propicia a existencia dun lugar e un tempo liminais na que a potencia do sonoro volve presentes as ánimas. Así, no acto de cantar, Lola da Coruñesa e as súas compañeiras do Barral constitúen unha cartografía sonora do territorio habitado, da aldea Mundo, que mapea relacións entre os habitantes de aquí e do máis alá, constituindo de forma cíclica a comunidade cada mes de novembro. Na aldea de Toutón, máis alá de poñer en acto a memoria incorporada de xestos, sons, oralidade, baile e canto, como propón a Diana Taylor, o repertorio trae ao presente a figura dos ancestros. Mediante o acto de tocar e cantar, establécese unha interacción significativa coa comunidade espectral que irrompe a través do son xerando unha fenda, dicindo co Hannah Arendt, na que se artellan pasado, presente e futuro. Di Lucinda, cada pandeireteira tiña o seu cantar e as súas cantijas. Claro, a señora Helena tiña os cantares, a Aurora tiña outros, a Dolores do Rafael tiña outros, a Clara o señor Rolando. Por iso nós temos un repertorio moi grande, porque, madre de Dios, aquí había, cada un tiña un cantar. A min moito me acordan os que xa non están cando canto os seus cantares, Dios los teña na gloria. Sobre todo os da señora Helena, que era a miña veciña. Ás veces paréceme que aínda os coito cantar aquí no eido da súa casa. Cando canto os cantares dela, semella que aínda está aquí comigo, que me acompaña. Que me dera en Toutón unha leiriña de terra para lle botar lago, para me pasear nela. A la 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 la. No ceo falta unha estrela, no ceo non aparece, meteuse na túa cara, nos teus ollos resplandece. A la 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 la. Teño unha pena no peito, non me deixa respirar, inda por ninguén chorei, solo tú me fas chorar. A la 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 la. Pregúntome, que aprendizaxes nos legaron as cantareiras, sen caer na nostalxia reaccionaria folclorística,
para activar no presente, mediante prácticas de escoita, a presencia dos nosos ancestros. A miña hipótese é que a escoita de recollas, mediante o arquivo, xera unha textura distinta na superficie temporal na que a suposta articulación pasado, presente e futuro entra en crise e permite acceder a un réxime temporal que se abre nos resquicios do tempo lineal da modernidade. O que acontece cando a experiencia sensorial do arquivo activa esa textura espacio-temporal non é, creo, o desexo de pertenza ao pasado, senón un modo de relación diferente que nos permite pensar outras formas de existencia e de vencello co arquivo e as recollas como mediadores. O arquivo do Patrimonio Oral da Identidade é, para todas nós, un espazo xa familiar. Trátase dun fondo pertencente ao Museo do Pobo Galego que reúne centos de grabacións de campo realizadas ao longo de décadas, un corpus no que se conservan as voces das nosas cantareiras xunto cos contextos que lle dan sentido. Alén do seu enorme valor documental, que é moito, o APOI funciona hoxe como un punto de acceso privilexiado a esas memorias incorporadas que só se activan plenamente dende a escoita. Para pensar esta dimensión, quero compartir as voces de dúas persoas fundamentais no coidado e na vida do arquivo. A Concha Losada, a súa directora, e Isabel Vigo, que nos acompaña aquí, técnica responsable da súa conservación, a que, ademais, escoitaremos esta tarde. Ambas, cómplices e amigas na investigación, foron quen de transmitir non só o funcionamento do arquivo, senón a fonda dimensión comunitaria que o sostén. Di a Concha Losada: a xente que ven traballar aquí sinte que este é o seu arquivo, síntese parte del. Este ano, no que a Real Academia Galega lle dedicou as letras ás cantareiras, fixo visible en moitos sitios do país o tesouro enorme que tiñan na cociña da avoa. E cando xa non estaba a cociña da avoa dispoñible, sempre estaban as gravacións feitas na cociña da avoa no fondo do APOI. Entón, sempre se podían vir buscar aquí. E non só iso, non só descobren as coplas, as melodías, senón tamén unha forma de facer, unha forma de vivir con esa dignidade especial que ten un idioma e unha cultura. Porque o material que temos aquí non é casual, é o resultado da cultura milenaria dun pobo. Con respecto aos usos particulares que os artistas fan do arquivo, Isabel reflexionaba o seguinte: hai diferentes perfís de xente que ven aquí ao arquivo. Algúns veñen escoitar, non levan nada porque xa o levan na cabeza. Outros emocionanse e choran aquí diante da pantalla cos auriculares. Hai como distintas maneiras de chegar. Outros levan o arquivo posto nun pendrive. Penso que o APOI ten esa capacidade de conectar a xente co territorio, co micro, a nivel micro, co seu propio territorio e coa súa propia memoria a través da música. E iso é algo moi potente. Unha destas artistas que atopou un material inspirador no APOI é Falla Díaz, que neste 2025 publicou o seu segundo traballo discográfico, Albela. Nel, parte de 10 pezas tradicionais, localizadas en arquivos sonoros, para explorar as zonas escuras da maternidade. A través do arquivo, Falla inscríbese nunha xenealoxía de mulleres coas que compartir esa experiencia. Un acontecemento íntimo e social a un tempo que fai visibles violencias implícitas contra as mulleres e, á vez, activa un caudal de saberes ancestrais transmitido durante xeracións por medio da música tradicional. Di Falla: o tema Mixurriña ten unha historia bastante curiosa. No arquivo eu atopei unha grabación de meu avó e miña avoa en Doncos, no ano 89. Estaban cantando co sacristán do pueblo. En esa grabación recoñecín o son do cencerro dunha vaca que eu coñecín na miña infancia, que estivo no prado de atrás da casa moitos anos, no prado de Carballo. Era a vaca do sacristán. El chamábase o Moreno e ela a Morena, a vaca, e ían sempre xuntos. Teño moitos recordos do prado de Carballo, do prado do lado da casa. Soño moito con el e escoitar no arquivo aquel cencerro da Morena foi moi evocador. Faime entrar no sono. Neste tema, quixen evocar esa viaxe ao prado da miña infancia. O cencerro, ademais, funciona algo así como un mantra sonoro. É algo que se dá nos cantos infantís, onde se repiten os recitados ata o infinito, ata que o neno ou a nena se relaxan, ou non, pero bueno, é así.
Mixurriña, vai a leña, se non a topas, vente sin ela, que eu che darei a túa merenda. Velas cabras do Xan Branco, como pacen no barranco. Velas, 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 velas. Velas, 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 velas. Mixurriña, vai a leña, se non a topas, vente sin ela, que eu che darei a túa merenda. Velas cabras do Xan Branco, como pacen no barranco. Velas, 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 pum. Velas, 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 pum. Vemos como neste tema, Mixurriña, a escoita mediada polo arquivo permítelle á artista establecer múltiples conexións. Por un lado, a que avencella unha xenealoxía centenaria de mulleres a través da experiencia do parto e da maternidade, partindo do arquivo de tradición oral. Por outro lado, o son liminal da choca da morena, que marca a fronteira entre o sono e a vixilia infantil, ao tempo que establece unha conexión afectiva co territorio, con Doncos, centro da súa aldea mundo. Por último, o vencello familiar, establecido mediante este recitado infantil, aprendido de súa avoa e verbalizado pola nai da artista e por ela mesmo, ambas elos dunha mesma cadea. O momento da escoita, a través do arquivo, xera unha textura disruptiva na superficie espacio-temporal. Nese preciso instante, a articulación lineal pasado, presente, futuro entra en crise, xerando a condición de posibilidade dun réxime temporal diferente, ou dun presente radical que se desprega ante nós nos resquicios da modernidade tardía. O arquivo sonoro posibilita novas liñas de conexión intermitentes, novas xenealoxías efémeras que nos permiten, dicindo con Donna Haraway, estar radicalmente presentes, entrelazadas cos de aquí e cos do máis alá, en miríadas de configuracións inacabadas de lugares, tempos e comunidades. Quizáis o Ronsel do Cantigueiro sexa exactamente iso, a posibilidade de seguir trenzando comunidade máis alá das fráxiles fronteiras do presente. Para concluir, gustaríame volver ás palabras que Ramón Otero Pedrallo dedicou a Antón Fraguas na resposta ao seu discurso de ingreso. Devalen por sempre as cántigas na noite, riba das tebras, como as ondas na praia. Moitas grazas.